Vamos María, ca, se o continuamos porque xa fixemos algún, máis, algún espacio máis ca figura de Antonio Fraguas. En esta ocasión, hm mmm, Pois pues dos... nesta ocasión traemos dúas obriñas reeditadas, a uh -huh. primeira delas como xa máis daqui, Notas Compostelas, xa polo bonito, título. Que bonito, seguro que merece a pena. Notas Compostelas, bueno, pues este inclúe dous estudios, o primeiro deles que se titula A vida colexial compostelano, os e as institucións, que fora publicado inicialmente no Liceo Franciscano no 1975. E un segundo estudio que se titula Sociedade de Amigos da Arte de Santiago de Compostela, Apuntes para a súa Historia, que se irá publicado en no número 6 de abrente no 1974. E o que fai agora nesta reedición con motivo da Día das Letras, pois... Unilos nun, unilos nun, único, nun único libro, único libro os, os dous estudios de, de Fraguas. temos que decir que teñen ilustracións, van, vemos de Santiago, ao que fan referencias, e cun vai contando, sí, sí, por sí, exemplo, o Colexo de San Clemente, algunha rúa de San Agostinho, uh -huh. e según vai contando, eh vai paseando por Compostela, polo que polo pouco que que vin, sí, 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 e va nos contando dis, dis, diferentes puntos de da cidade sí, do Apóstolo. Sí, claro, a vida, claro, a vida. Uh -huh. colexial, pois uh -huh. creo que de de interés, pois que lle gustan a historia, pois que lle gustan as anécdotas e a vida de de Santiago, que nunca está máis coñecer todo, porque é moi bonito, eh, Encontra atopámonos sempre con historias, sempre cousas novas, cousas novas eh, divertidas e eh, e ademais pasas por por sitios, por lugares, por esquinas e non te das conta do que pode significar si pode ese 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 lugar de Santiago pois para coñecer un pouquiño máis Santiago da man de Antonio Fraguas, notas Compostela, eh? Eh, e agora de festa. Que che parece imos de festa, como non vamos a ir Galicia non é o país das festas, pois. Eh, e Antonio Fraguas tamén lle vale, te dedicou pues, tempo e, e letras. Da Fraguas xa temos falado moito del, ten moitísimas obras coñecidas, pero quizá, digamos das máis, polo menos as que máis suele coñecer a xente foi o o cantigueiro de Cotobade que xa presentamos anteriormente e este que romarías e santuarios. Entón Fraguas aquí o que fai é un, pois pues un un percorrido por todas as romarías e santuarios, non por todas, Pero por porque casi, sería imposible, sí, non? Porque desde logo Pero sí, en Galicia máis sempre sí, claro, temos sí, unha romaría e as romarías sempre hai, sempre hai unha igrexa ou sempre sí, sí, hai sí veñen por provincias, a ver, uh -huh. Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra, cada unha delas pues, trae, depende, pero mira, 10, 20, vinte... Ourense ten moitas. <laughs> bueno, mira, de Lugo só trae 10, eh, pero do oh, resto trae ver, de 20 ou 20 algo. Ver a, pero bueno, de... hai que decir tamén que comeza eh, a primeira de todos Cal vai ser. A primeira que presentou pues o libro... Pois ten que ser Santiago, pues ten que ser o que apóstolo. Pois ¿no? ten que ser efectivamente as festas do apóstolo. Pero bueno, hai nas, xa te digo, moi sí. coñecidas. Falábamos hai uh -huh. un pouco aquí que nos queda cerca, pois pues, a Santa Minia de Brión, por exemplo. Sí, sí. Otra, o das, sei, Lugo, o sí, o San Froilán de Lugo, como non vai estar o San Froilán. Sí, porque aparecen todas as máis significativas, a peregrina de, de Pontevedra, por exemplo. O Amel, Remedios de Ourense. Eh. Sí, sí, claro, pois, pois vamos de festa con de co, de romería polos santuarios da man de, de Antón Ten Fraguas, nas cuatro provincias, en en casi todos os recunchos de desta de de comunidade hai un santuario, digo, e, e, claro, e ao redor do santuario sempre unha Una unha romería. Pois para coñecelas un poquitinho máis a fondo, eh este este libro é tamén para coñecer tam, un poquitinho máis tamén a Compostela. E os e os seus recunchos. you <sharp inhale>